flores arredor, nun lugar que está preto daqui. Ven a este mundo de cor, A abella Maia. porque todos agardan por ti. A abella Maia aquí está, con amigos que nunca esquecerás. A abella Maia aquí está, cunha historia que nos vai facer soñar. A abella Maia aquí está, cunha historia que nos vai facer soñar. O día das abellas. O día que nacestes? Lembro moi ben. Era nesta época do ano. As enredadeiras abriran as flores por primeira vez no ano. Vin enredadeiras, van abrir daqui a uns días. Willy, imos celebrar o noso día. Día das abellas. O día das abellas. Sí, vamos. Abride, abride, abride. Mira, Willy, así que se abran celebramos o noso día das abellas. Espértame cando se abran. Xa me tarda, xa me tarda, xa me tarda. Abride, abride, abride. Ata mañá, Maia. Vou para a cama. Ata mañá, Willy. Ai. Willy, érguete. Necesítote na gardería. ¡Hey, ti! ¡Mira por onde vas! As enredadeiras. Que non vai a ninguén molestar as larvas que están na gardería. Entendido? Sí, señorita Cassandra. Vou buscar outra saída. Que é isto? ¡Quieto! Esa porta é soamente para a raíña. Ningunha outra abella pode pasar por ela. Perdoe, señor Cera da Abella, non o sabía. Xuiz Cera da Abella. Acabo de instalala por medidas de seguridade. É unha saída de urxencia só para a súa majestade. Pero dígame, querido xuiz, e se entra un intruso por esta porta e vai polas escaleiras ata a sala do trono? Non debería haber gardas fora. Ben, iso é o bonito desta saída, querida raíña. Só se pode abrir desde dentro. Sae e intenta abrir a porta. Ve, non pode abrila. Ben, rapaz, volve a entrar. Oh, onde... Willy! É o día das abellas! Agardade por min! Oh, non! A festa está empezando e vai chegar un trebón. Non, a chuvia e as festas non casan moi ben. Agardade, teño unha idea. Levamos a festa á colmea. A colmea? Por que non? Non chove, vai calor, hai mele pole de abondo e ademais é o sitio onde nacemos Willy e máis eu. Maia, non é unha boa idea. Na colmea só poden entrar as abellas. Son as regras. Pero somos amigos e vai ser unha festa secreta. Unha festa secreta. Pero non nos van ver os gardas. Diante da porta nova non hai gardas. Mágoa que é só para a raíña. Hai unha porta nova, sin gardas. Imos ver a sala do trono. Sí, pero... caladiños, a raíña está dormindo a sesta. Vaya. E onde está a raíña?
Non deixa lavala en algures, ben. Ten que ser unha chanza. É a única oportunidade que vai ter na vida de ver unha raíña. Non. Non. Sinto moitísimo, majestade. Desculpa a miña bola. Tardáballe tanto vela. Só estaba de paso. Que lle prestas esta, majestade? Ai, non! Alerta, cera da abella! Esa porta nova, señorita Cassandra, é unha das mellores ideas que tiven en anos. Ai, Oh! Oh! Brrr. Hola, xuicera da abella. Debe ser por algo que comín. Ah, estabas aí? Oh, seguro que é pola chuvia. O pole mollado non lle fai ben. A ver, unha abella decente non comería pole mollado. De que cheiro estaban falando? Non hai cheiro ningún. Bravo, Willy. Que é iso? Hai alguén aí? Estamos na gardería, Maia. Seino, pero nos outros cuartos hai moita xente. Temos que xogar en silencio. Por qué? Aquí non hai ninguén. Vedes estas follas? Detrás delas hai larvas de abella dormindo, así que... Shh, vale, William e eu volvemos de seguida. Imos coller cousas para a festa. Xogamos a agacharnos a pando eu. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 20! Atopeite! Ai, non. Como me atopaches tan axiña? Bandas! 1, 2, 3... Véxote, Max. Ei, faz trampas. Non contaches. Ai! Gol! Shh, non berres. Hola, larviña da abella. Que bonita é. Tamén é o día da larviña, mas... ¡Feliz Día das Abellas! Estamos celebrando unha festa secreta polo Día das Abellas e podes participar, pero en silencio, vale? Acauga. Ai! Amigo, vouche presentar a miña bola. Ese cheiro outra vez. Oh, coñezo ben ese cheiro. Pero que raio está pasando aquí? Nada de bichos, nin caracois, nin miñocas na colmea. Non se enfade con ele, xuiz. Inviteinos eu, son amigos meus. Pero, Maia, por que aquí? Porque é o Día das Abellas e co trebón non podíamos celebralo na pradería. Pero a colmea, e menos a gardería, non é un sitio para festas.
Isto non vai quedar sen castigo e refírome a todos vós. Que alguén abra esta porta! Quedei fora! Oh, Majestade, que pasou? Querido xuiz Cera da Vella, esa porta está me dando pesadelos. Quedei fora da colmea no medio dun trebón e mesmo soñei que entraran por ela uns bichos. Si, entraron, Majestade. Foron os que abriron a porta e agora están na gardería. Que? Bravo, bravo! Que está pasando aquí? Ai, ai. Pero, señorita Cassandra, que fan estes insectos dentro da colmea? Pois, Majestade, Sinto moito, a culpa é miña. Só quería celebrar unha festa cos meus amigos. A seguridade é máis importante que a diversión. A seguridade só se pode garantir se todos cumprimos as regras. Non como a ti, que puxeche la colmea en perigo. As regras son moi importantes na colmea, claro, e prefiro que a festa continúe na pradería cando pase o trebón. Pero no relacionado co tema da seguridade, non lle parece, querido xuiz Cera da Vella, que unha raíña que non pode entrar é máis perigosa para a colmea ca unha festa na gardería? Ai, que bonitiña. Ai, traboume! Ja, que desagradecida. Esta foi a mellor festa do día das abellas.